O Concello de Carballedo ten boas novas, e é que leva tempo intentando que os veciños puideran escoller entre o Hospital de Monforte ou Dourense, xa que este último queda máis preto da maioría das poboacións. A Xunta de Galicia vén de comunicarlle ao alcalde que a partir do 1 de outubro estará todo listo para que os veciños elixan o seu hospital de referencia. O paciente poderá optar por as dúas posibilidades que ten. Si se deriva para un especialista de Ourense, pois pode facelo, e se é tamén para Monforte, pois tamén. Eso vai a depender da vontade do paciente ou dos seus familiares, e, bueno, pois vais a converter en realidade, porque, como sabedes, era un tema que para este Concello é moi importante, porque moita da xente xa, de feito, fai isto, utilizando medios pois, como censarse noutro concello da provincia de Ourense que limita con Carballedo, ou ben censarse na capital da provincia onde ten algún familiar. En fin, en definitiva, pois isto estaba perxudicando notablemente o Concello de Carballedo por moitas razóns. Primeiro porque perde poboación xa por esta causa, e segundo porque o número de cartillas do municipio disminúe notablemente, e isto trae unhas consecuencias como pode ser a reducción de persoal sanitario, de médicos ou de máis persoal, porque lógicamente está en función do número de beneficiarios do sistema. Por lo tanto, nos esperamos con esta medida por recuperar pois, entre 300 e 400 cartillas, que de feito son de aquí pero que estaban en outro lado, bueno, que así desta maneira, pues, eu creo que para o paciente é moitísimo mellor, non? Porque haberá algúns que preferen ir a Monforte por alguna circunstancia. Entón, pues, neste aspecto, pues, bueno, creo que temos unha certa ventaxe e unha certa posibilidade de satisfacer moito mellor as demandas dos pacientes. Un logro que se alongou no tempo debido aos distintos trámites que hai que facer. Eu creo que tomamos o acordo no pleno fai máis dun ano. Houve que facer pois, moitas xestións, tanto a nivel de consellería como co xerente ou a xerente do Sergas. Bueno, a cousa era complicada, pero bueno, sempre tuvemos a palabra da conselleira, a palabra do propio presidente da Xunta, que se implicou persoalmente neste tema. Realmente isto saleu dunha entrevista que mantivemos co presidente da Xunta, e a partir de aí pois, deu as instruccións tanto a conselleira como ao demais persoal para que isto se fixera posible no plazo máis curto posible. E, bueno, ao final pois, eu estaba un pouco xa tardaba a cousa, estaba xa preocupado, pero a realidade é que, bueno, se cumpriron as expectativas, de que máis tarde do previsto, pero de feito cumprironse, e espero, lógicamente, que o día 1 pois, non exista ningún tipo de problema. Vamos, deronme a total seguridade de que iba a ser así. Falei xa co persoal médico, están xa preparados para todo isto, tanto os médicos como o persoal administrativo dos centros de saúde, bueno, en principio non vai haber ningún tipo de problema.